o Concello de Moaña optou por un proxecto moi singular, moi ambicioso, que é a rehabilitación do edificio do Concello Vello de Moaña. Non soamente o propio proxecto de rehabilitar un edificio singular e emblemático ten valor, senón o contido que se lle vai a dar a ese edificio. Ten un orzamento total moi relevante, casi 1.161.000 euros. A Deputación vai aportar cerca de 871.000 e o Concello de Moaña máis de 290.000. É a obra máis grande que se vai a facer en Moaña nos últimos 12 anos. Aquí quero agradecer a aposta da Diputación, unha vez máis, precisamente por ese apoio aos concellos, por estas oportunidades, non? Nos non poderíamos ter feito este investimento sen esta liña de subvención, sería inasumible incluso para nos co Plan Concellos, que somos un concello que recibe unha contía xa importante polas condicións da nosa vila, pero ainda así non sería suficiente para poder abordar un proxecto como este nun ano, non? Levaríase todo o orzamento que temos para investimentos durante todo o ano do concello. O teñen xa en licitación, pendente da firma deste convenio, para poder contratalo, o cual significa que qué ben facemos as cousas e estamos un pouco fartas e fartos de que outras administracións, Europa, os gobernos estatais, os gobernos autonómicos, no noso caso, o goberno do Estado e a Xunta de Galicia, non entendan que se poñen recursos incondicionados a disposición dos concellos, a transformación de este país sería irrecoñecible.